Aí estamos, vamos a ver. Moi boas, Alberto, Xorxe, Eva, moi boas. Hola. Boa noite desde Portugal. Buenas noches, Orsa, Carlos, Eva, Jorge. Bueno, Olá, Alberto, como estás? Nada, vouvos presentar moi rapidamente para daros paso a vosos tres e a Carlos. Nada, Eva é musicóloga e escritora nada na Veiga, en Asturias. Se me equivoco en algo, decídeme, por suposto. É profesora de musicoloxía na Universidade de Glasgow. Ten estudado pervivencias á música medieval bueno, ven de publicar un libro, non, se non me equivoco, sobre unha danza ritual moi antiga, ribeirana ou muiñeira vella. Bueno, Xorxe é investigador da gaita en Trás os Montes. Ela dedicouse ao procesamento de información recollido dende 1985 sobre a gaita de Foles. Ele vai achegarnos o seu coñecemento e sabiduría sobre a gaita e a alborada en Trás os Montes, aí inseridos neses ritos da invernía. E Alberto Jambrina, tamén experto, profesor especializado en folclore e etnomusicoloxía en Zamora. Foi, se non me equivoco, fuches coordinador da Escola de Folclore de Zamora e vas a chegarnos tamén todo isto dende ali, dende Zamora, relacionado, bueno, eso, a alborada, as mascaradas, como está inserido todo no voso territorio. Seguimos contando con Carlos, por suposto, para que nos siga aportando todo o seu coñecemento que moito e nada máis. Eu douvos paso para iniciar, como queredes iniciar, por que queredes comentar, Carlos. Moitas gracias, Borxa. Bueno, pois este encontro de hoxe é algo realmente histórico, o sea, as cousas como son. A tecnoloxía e, ademais, pois unha plataforma como Orgullo Galego permítenos vivir o que estamos a experimentar hoxe. Quero dicir que este era o soño, por exemplo, de grandes arqueólogos, como Martín Almagro, ese catedrático de arqueoloxía da Complutense de Madrid, que soñaba con esa posibilidade, verdad, de ter encontros multidisciplinares. Bueno, pois temos aquí con nos a tres verdadeiros sabios. Bueno, pois igual poderíamos comenzar cunha pregunta pois moi básica. Creo que foi unha rapaza, non, que preguntou antes, Borxa, que é unha alborada? Alberto Jambrina, maestro. Que é unha alborada? Que é unha alborada para un zamorano? Bueno, pues vamos a ver, alborada viene de albor, es decir, de la primera luz del día. Voy a citar dos pequeños textos sacados de uno de un romance y otro de una sanjuanada. Dice: mañanita de San Juan, cuando el sol alboreaba, gran fiesta hacen los moros por la vega de Granada. Es decir, que el sol puede alborear. Y la otra es de una sanjuanada de Robledo de Sanabria que dice: San Juanico, ¿onde dormiste? San Juanico, ¿onde dormiste? Que temprano alboreciste. Es decir, que alguien puede alborecer. ¿Qué es alborecer para una persona? Pues despertar al amanecer en el campo. Y bueno, en definitiva, pues son músicas binarias para ir caminando y anunciar la fiesta a la salida del sol. Y son importantes efectivamente en los solsticios de invierno, particularmente en los días 26 y 27 de diciembre, en las festividades de San Esteban y San Juan el Evangelista, que es el más joven de los apóstoles y considerado los dos santos como patronos de los quintos. San Joao Menino, dicen en Constantín, y es el patrón de los mozos. Pero también son importantes en el solsticio de verano, entre San Juan Bautista y San Pedro. Y ahí hay una ronda que dice: de San Juan a San Pedro van 5 días, 5.000 pesadumbres fueron las mías. Eso es una ronda de solsticio de verano. Maravilloso, maravilloso. Maravilloso, Alberto. Si vos parece, pasamos a palabra, por exemplo, a Jorge Lira, que, como Alberto Jambrina, pois, ven dunha rexión cunha fortísima tradición de gaiteiros
unha tradición moi importante, moi antiga. Jorge Lira, para Boa você, que noite. você que estudou alboradas, gaitas de fole de todo Portugal, você que coñece ben a jambrina, que coñece tamén todo ese universo da Galiza, de Zamora, todo ese universo do noroeste, a alborada ten algún tipo de estructura coñecida? Porque eu Claro. personalmente aínda non atopei unha estructura lógica nas alboradas antergas que temos pois, na tradición pois, en Pontevedra ou na Galiza. Non é tan fácil atopar unha estructura lógica. Vocês en Portugal teñen atopado algúns Sim, códigos que puidesen... sim, eu creio que o temos. Antes de mais, muito boa noite, muito obrigado pelo convite. E desde aqui da Calécia do Sul, um saludo para todos vocês, em especial. Carlos, a tua pergunta é muito curiosa, porque é algo em que eu creio que todos os gaiteiros que tocam alvorada e que têm alvorada dentro de si, na sua sequência do encadeado de várias melodias, nunca pensaram, mas sim, há uma estrutura. Há uma estrutura e há uma lógica nessa alvorada, nesse início do dia. A minha experiência pessoal começou justamente em Trás-os-Montes, em terra de Miranda, e curiosamente, Alberto, numa aldeia chamada São Joanico. São Joanico é um pequeno João, é um São João, que celebra o dia de festa da aldeia no solstício de verão, no dia de São João. E, portanto, tens festas tradicionais em duas alturas, no solstício de verão e no solstício de inverno. A alvorada que eu aprendi ao meu mestre gaiteiro, o tio Joaquim Antão, era uma estrutura perfeitamente definida, com alguns encadeados de enlaces iniciais, que a partir daí se desenvolviam em 2 ou 3 melodias que permitiam construir uma escala ascendente, que crescia para um momento de clímax, a partir do qual temos uma escala ascendente quase perfeita, que é típica e tradicional e transversal a todas as alvoradas que eu conheço, incluindo as alvoradas mais conhecidas, mais sofisticadas, mais trabalhadas da Galiza, mas todas elas contêm uma escala descendente, da nota mais aguda ou mesmo de algum requinteio do ponteiro, até à subtónica, ou à sensível, depende agora do tipo de instrumento com que estejas a tocar. No caso da gaita mirandesa, sim, uma subtónica e tendencialmente inteira nas gaitas mais antigas, para que depois se retome esse enredo, se retomem essas frases melódicas que permitem voltar novamente até a um novo clímax e uma nova escala descendente. Nas alvoradas que conheço de terra de Miranda e das quais aqui há uns anos atrás te entreguei uma coletânea, que são de alguma maneira semelhantes a algumas alvoradas da Raia Norte, da zona de Vinhais, Moimenta. Portanto, estamos a falar terra de Miranda, fronteira com Aliste, Raia Norte, fronteira com Zamora. Com Sanabria. A estrutura acaba por ser semelhante, embora haja algumas variações melódicas. Em terra de Miranda, a alvorada mais completa, entre comilhas, que se pode ter encontrado, eventualmente, terá sido gravado a um gaiteiro ainda da geração já falecida no final dos anos 90, o tio Júlio Nascimento Rodrigues, da aldeia de Sampaio, concelho de Mogadouro, alvorada essa em que se identificam 13 frases melódicas distintas que se encadeiam umas nas outras, sempre na mesma lógica. E é, digamos, o modo mais perfeito das alvoradas mirandesas, na medida em que quase todos os gaiteiros mirandeses, desde a primeira gravação do Kurt Schindler, 1932, se não me falha a memória, apresentam um modelo e um encadeamento de melodias de alvorada quase todas muito semelhantes, sem grandes diferenças. A meu ver, esta é a minha interpretação pessoal, estas alvoradas terão uma origem muito antiga, muito longínqua,
na medida em que, de facto, o encadeamento destas partes melódicas estruturais corresponde a algo que podemos encontrar também na música medieval em alguns aspectos. O segundo aspecto que importa talvez relevar aqui tem a ver não apenas com a música, mas com o instrumento que a toca. Os instrumentos em Terras de Miranda, os instrumentos que eu estudei em Terras de Miranda e que venho perseguindo desde 1985 a esta parte, são instrumentos que têm alguma variação na sua distribuição da escala musical, do seu temperamento e da sua afinação, em que os instrumentos mais recentes apresentam uma quase subtónica, uma sensível muito rebaixada, até 3/4 de tom, uma terceira tendencialmente menor, por vezes neutra, e uma sexta maior. E os instrumentos mais antigos, e de todos o mais antigo, é um que está no Museu Nacional de Etnologia, que pertenceu a Manuel José Lopes, dito Tio Pepe da Freixosa. Foi um instrumento que foi recolhido em 1898 na Sociedade de Lisboa de Geografia, mas que é um instrumento seguramente muito antigo. E quando digo muito antigo, digo plurisecular. Será talvez a gaita de foles viável mais antiga que conhecemos, mais antigo, porventura, que o ponteiro de Daniel Mackay, que está em Glasgow, como tu o conheces, mas isso está para ser datado. E é um instrumento que apresenta uma subtónica inteira, uma subtónica perfeita, inteira, um tom inteiro, uma terceira menor perfeita e uma sexta maior. É um instrumento que está num modo dórico quase perfeito. Jorge, eu pediría que fagamos igual intervencións un poquinho máis cortas, podemos ir tratando aspecto por aspecto, porque ata agora, pois, Alberto, por exemplo, falounos de ese posible significado de alborada. Você comenzou pois, con esa a súa visión, ¿no? A estructura dunha alborada, está a falar do tema das afinacións e as escalas, que é interesantísimo, pero se podemos, vamos a reservarnos ese tema para unha segunda ronda. Perfecto. Jorge, fantástico esa exposición, ademais, gostaríame agradecer moitísimo a você que você foi quen me enviou hai moitos anos xa unha selección increíble de gaiteiros do norte de Portugal con alboradas. E desa selección eu puiden facer outra selección ou unha alborada que você coñece, e de aí foi a que enviamos a Baiuca para que el, a súa vez, procedese, fíxese outra composición molecular, verdade, como dicíamos antes. E tamén falemos despois dunhas alboradas recollidas por Alberto Jambrina interesantísimas, incluso os parecidos, semellanzas, diferencias con Galicia, con Zamora, con Portugal. Bueno, Eva, maravilloso que sesas asturiana, de fala galega, que esteas en Glasgow, e que, ademais, esteas estudando pois, músicas como a ribeirana, música medieval, ou seja, ti eres dos escasísimos medievalistas que realmente poden conversar con nós nunha cousa tan interesante. Cal sería a túa perspectiva, así, a primeira sensación como medievalista destas cousas que contamos aquí os gaiteiros? Hai algo que te poda conectar coa música medieval? A verdade é que, bueno, cando estabas conversando con Baiuca apuntei varias cousas, teño aquí no caderno, pero, bueno, non as vou ler todas, non? Pero chamou moita atención o que comentabas, non? De que dixetes a Baiuca algo así como é que facer unha peza que sexa só instrumental, pois é difícil, non? Mais que unha peza que teña algún elemento vocal, algo así falabades ti e Baiuca. Eu, cando estaba Jorge pois falando das alboradas en Trás-os-Montes, dei en pensar é que realmente a música instrumental pois é unha cousa moi recente, non? Históricamente, non nesta longue durée da que falamos, porque en toda a música medieval ata principios do século XV só temos unhas 30 pezas que sexan instrumentais.
conservadas en manuscrito, non? Comparadas cunha cantidade moito máis inmensa de música vocal, non? E son, ademais, pezas tardías, non é ata mediados do século XIII que temos pezas instrumentais notadas. Que antes que a iso, pois, obviamente, había instrumentos, obviamente, pois, imagino que tocarían, que improvisarían, pero non foi até esa data que alguén, non, pois, se lle ocorreu, imos escribir isto, imos poñelo en notación, non, para que a xente do futuro, como a nós, pois, poda lelo, poda interpretalo. E realmente o manuscrito do que estou a falar chamase o manuscrito do Rei. Ten varias destas pezas que se chaman estampís, estampidas sería en castelán ou en galego. E realmente son interesantes non simplemente por que son as primeiras pezas instrumentais, senón porque é un tipo diferente de escritura, non? Tes motivos, o sea, sabemos que son instrumentais porque, primeiro, non teñen letra, non teñen texto, pero tamén porque son unha escritura diferente, o sea, non son unha escritura vocal. Por exemplo, temos moitos motivos con quintas. Entón, ese tipo de xesto na vocalidade medieval pois non existe, non é posible. Entón, pois, claro, o interesante é que, a ver, temos mediados do século XIII, unha persoa culta, que sería membro da corte, que puidera ser membro da igrexa, do clero, que tiña, obviamente, pois os coñecementos, o capital cultural para non só saber ler, senón saber escribir notación, non? Que daquela, pois, era unha élite nada máis que sabía non escribir a notación. E claro, e non sabemos como se lle ocorreu a esa persoa, pois, poñer por escrito esas pezas instrumentais que xa che digo que seguramente circulasen desde moitos anos ou séculos antes, non? Entón, o que temos aí neses manuscritos, pois, é como unha pequena ventaniña, non? Unha cultura que seguramente sería moito máis ampla e na que seguramente, pois, tamén bebían do popular. Quero dicir, esta persoa que escribiu estes manuscritos escribiría na corte, escribiría no mosteiro, pero algúns dos elementos que hai nesas estampís seguramente viñesen, pois, do popular, non? Pois do que os viláns, o que se chamaban os viláns daquela, ou os campesinos, pois tocarían mellor nas súas celebracións, etc. Fantástico, fantástico. Eva, ti que estudiaches as estampís, como ven sendo a estructura básica dunha estampí? Habería algo que puidese lembrar a un alborada? O sea, eran puras improvisacións ou eran estructuras, bueno, esas moléculas, verdad? A centonización medieval famosa, ¿no? Sí, ese proceso compositivo en base a pequenas células intercambiables. Sí, o que temos son unidades que se repiten entre as diversas fontes, pois, por exemplo, que sei, unha escala pois con tresillos. Ese tipo de motivo, pois, vémolo en varias destas obras, con algunhas modificacións. Entón, pois sí que, en parte, pois sí que, a ver, eu creo que en parte, pois, é simplemente xestos dos instrumentos, ou sea, hai instrumentos que che piden facer determinado tipo de xestos, non? Por exemplo, unha cítola, que é como unha cítara, un tipo de guitarra máis ou menos medieval, pois puntear, por exemplo. Tamén, por exemplo, hai moitos motivos que están construídos en base a quintas, porque daquela afinación era o que se chama afinación pitagórica, que era en base a quinta, non? Entón, supónse, non? Hai teorías que din que estas estampís, ou parte delas, poderían estar basadas, pois, un músico que está afinando, pois, a cítola ou a arpa ou a fídula, que é como un instrumento parecido ao violín, o órgano, entón facían ta, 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 ta. Claro, empezas con esa quinta e vas enchendo, non, esa quinta un pouco de cousas. E tamén o que falei, bueno, con Carlos estas semanas, un tema que hai tamén na música tradicional, que é o tema da double tonic, tónica doble, porque estas pezas, o xeito en que están escritas, son monofónicas, é dicir, non vemos na partitura ningún tipo de acompañamento. Pero, claro, a ver, daquela tocaban en grupos e daquela hai instrumentos como as fídulas
as cítolas, etc., que son instrumentos que poden crear polifonía, porque poden crear un bordón, un acompañamento así moi básico. Entón, pois, non creo, non, para min resulta imposible pensar que estas pezas fosen puramente monofónicas, non? Entón, eu traballando estas pezas sí que vi moitos indicios, non, de que hai como unha especie de armonía aí. Alberto Jambrina, a nosa musicóloga Eva Moreda vende mencionar pois esos lenguajes propios de un instrumento, ¿verdad? Esos recursos, pues que cada instrumento pues siempre acaba impregnando una melodía, ¿verdad? De sus recursos, pues que si el pechado, ¿verdad? Que si las tranquillas, la ornamentación, pues que acaba al final pues conformando seguramente características propias de ese instrumento. Para ti, las alboradas son algo muy antiguo de gaita, te las imaginas como música vocal, como música de gaita. ¿Para ti la alborada nació como música de gaita? ¿Tiene el sello de la gaita? Sí, indudablemente. Las alboradas tienen el sello de la gaita y el sello de la música instrumental. Eva hablaba ahora mismo de algunos motivos de quinta. Tengo delante de mí la transcripción de la alborada que toca Ángelo Arribas, es el corte 10 del CD Al son de las Arribas. Voy a hacer precisamente el principio. Ahí tenemos ese salto de quinta. Y también alguien antes dijo que es característico de las alboradas. Yo he dicho que son músicas en principio binarias. Detectamos para rematar algún acorde ternario también, pero a veces lo que ocurre es que existen como si fueran disminuciones rítmicas. En la segunda parte de la alborada esta de Ángelo Arribas, hace, por ejemplo, digamos que es magistral el presentar una figuración en corchea y semicorcheas para luego hacer esa disminución, pasar todo a repletos semicorcheas. Eso es completamente magistral. Quería también decir algo que considero que es importante. No hay alboradas sin aturrios, sin aturusos, sin aturulos. Joaquín Díaz, en la tradición plural, dice que estos sonidos altos y prolongados tratan de imitar el sonido del gallo para propiciar la claridad de la mañana. El gallo es precursor de la luz del día y de la vida. Se tiene mucho miedo a la noche y los aturrios tratarían de atraer la mañana. Y Joaquín Díaz cita escritos de Máximo de Turín en los principios del cristianismo a finales del siglo IV y principios del siglo V, y también discursos de Bernardo de Worms en su Decretorum Libri 20 a finales del siglo VIII. Esto es el ambiente de las alboradas, que luego, si tengo el momento, pues también hablaré del contexto de mi participación en algunas alboradas y de cómo es el contexto alrededor de las alboradas. Así que los aturrios y aturusos son muy importantes en estas músicas. Maravilloso. Alberto, tú que conoces muy bien todo ese repertorio, que lees música, que has transcrito muchas alboradas, ¿tú ves que ese tipo de figuraciones como las que acabas de hacer, tan magistrales, sí, efectivamente, podía variar esas figuras dependiendo del día, el gaitero? O sea, ¿era algo semi-improvisado o tú los que has visto ya era algo perfectamente memorizado? De alguna manera yo creo que esto ya está codificado. De alguna manera yo creo que esto está codificado. George de Lira hablaba, igual que también lo hacía
el gaitero de Vale de Mira, Manuel Paulo Martins, de los 13 puntos, y habla de 13 frases melódicas. Yo más bien creo que son motivos melódico-rítmicos, células rítmicas. Y yo, analizando esta alborada de Ángelo Arribas, encuentro incluso 14, pero se agruparían en 5 frases. Tendríamos A, B, C, D, E. En E está el culmen, está ese do agudo, efectivamente, y la frase E tiene motivos de A. Y cuando repite Ángelo, ya no repite A. Luego vuelve haciendo B, C, D y E para terminar. También es una cosa magistral. El ir, Jorge lo ha señalado, esa escala ascendente para llegar a un culmen y luego unos requiebros descendentes, digamos, para dejarlo todo más tranquilo. Jorge, Sí, hay mucha codificación aquí, porque yo quiero resaltar también una cosa. La primera alborada que se registra es la de Kurt Schindler el día 2 de octubre de 1932. El día 1 de octubre venía de Sejas de Aliste y allí había otro gaitero que no aparece en la obra de Schindler, ¿vale? Pero luego lo grabó García Matos en los años 50 y es la misma alborada. Lo que ocurre es que este gaitero, Manuel Viebra Domínguez, el gaiterín de Sejas de Aliste, estaba tocando una gaita en sí natural, pero ya temperada por la transcripción que hace García Matos. Pero es la misma alborada. Alberto, comentas esa grabación de Kurt Schindler que es impresionante. O sea, ese gaitero grabado por Kurt Schindler con esa gaita afinada claramente. Francisco Martins, o gaiteiro. Con esa gaita en modo dórico perfecto. Esa alborada tan señorial, ¿verdad? Tan lenta, Você, Jorge, comenzou a falar antes já do temperamento, esa terceira neutra. Seguro aquí Alberto tamén pode aportar moito, non? O sea, Sí, no caso de Portugal encontramos a terceira menor e a terceira neutra, as dúas terceiras, porque xa sabemos que na gaita galega, como na gaita asturiana, moi habitualmente a terceira se tende a ser unha terceira perfecta, maior, afinada co ronco e co ronquillo. Pero no caso de Aliste, bueno, en toda a comarca esta de Sanabria que tamén estudiou Alberto, no norte de Portugal, seguramente non está tan estandarizada, verdad, a terceira. Hai os dous sistemas, ou non? Como sería a cousa, Jorge? Carlos, essa conversa, esse tema conduz-nos para um tema que a mim me importa muito, que é aquilo que eu chamo a relação antropológica com o modo de ré. E quem constrói gaitas, e o Alberto certamente corrobora aquilo que eu vou dizer. Quando tu tens um instrumento cilíndrico e o dás para perfurar a uma pessoa ingênua que não saiba o que vai fazer, a pessoa tendencialmente vai-te furar buracos iguais. Furos de diâmetro igual. Quando tu tens um instrumento cônico, antropologicamente, intuitivamente, tu vais furar do buraco do agorreiro maior para o menor numa relação de progressão geométrica diminutiva, quase. E se fizeres isso, tu vais fatalmente, mais temperamento, menos temperamento, vais fatalmente cair numa terceira menor. Tu só consegues, num instrumento de cone, como é a gaita de foles, obter uma terceira maior se furares um buraco de diâmetro maior com a tua razão, ou seja, não com a tua intuição, mas sim com a tua razão. Deliberadamente vais alargar um buraco mais largo que o seu anterior para que a terceira seja mais aberta do que seria
no buraco intuitivamente feito. Compreendes o que eu quero dizer? Maravilloso. Ademais, é increíble porque, por exemplo, en Escocia, que están a recuperar gaitas antigas, de pronto encontran a sorpresa de que a terceira en gaitas escocesas antigas está baixa. Claro, Non é a terceira óbvio, actual, é óbvio, unha terceira óbvio. máis Olha, baixa. eu posso te dizer que fiz esta experiência com crianças há 20 anos, em muitos workshops que fiz de construção de instrumentos de cana e outros. Eu sempre entregava uma folha de papel com 2 instrumentos, um desenho do perfil de uma flauta e o desenho do perfil de um ponteiro de gaita de foles. E dizia às crianças, agora desenhem vocês os buracos da escala. Em 99,9% dos casos, os desenhos das crianças eram buracos iguais na flauta e eram buracos decrescentes do maior para o mais pequeno nas gaitas. É intuitivo. Isto é intuitivo ao ser humano. E quando tu fazes isto a sério num instrumento, tu necessariamente obtens uma terceira menor. Daí eu dizer que há uma relação antropológica entre a gaita de foles e o modo dórico. Tu só consegues obter uma terceira maior quando usas a razão. Isto é, não, eu vou ter que abrir mais este buraco porque eu quero subir a nota. Mas isso já não é uma ação intuitiva, já é uma ação racional, de conhecimento. A gaita galega contemporânea tem um buraco de terceira quase tão largo como a largura do cone permite nesse sítio. E é francamente mais largo que o buraco anterior. A gaita, o ponteiro galego que eu construo tem um diâmetro de 8,2 milímetros na terceira e de 7,5 milímetros na segunda. Portanto, a terceira é mais aberta que a segunda, bastante. Mas isto é um ato de razão, não é um ato de intuição. De onde que... Entende? Fermosísimo razonamento. Fixadevos, Eva, para os gaiteiros, esa terceira que coincide bueno, porque hai que afinar co bordón, co ronco, unha nota importantísima. E seguramente, ademais, entre varios gaiteiros, non todos afinarán esa terceira do mesmo xeito. Haberá un gaiteiro en Sanabria que afina máis baixa que o seu veciño. De pronto, pois eso, a grabación de Kurt Schindler con aquel gaiteiro maravilloso, aquela alborada antiga, é unha terceira menor. De pronto, os gaiteiros de Soutelo gravando pois eu que sei, pois a Muñera Chantada ou algunha outra peza en tono menor, pois ata casi que exaseraban esa terceira menor baixísima para dar unha sensación casi dramática de tan baixa que está. Ou de pronto hai gaiteiros que, por contrario, queren afinar e que esa terceira sexa xusta, co ronco. Pois moitos asturianos, Perfecto Feijó, era unha terceira xusta nas grabacións. Ou de pronto, pois, gaiteiros que queren que sexa unha terceira afinada polo sistema egal, non? Unha terceira racional que xa é máis amplia. Na música medieval xa existía constancia de varias terceiras diferentes coexistindo na mesma época? Pois, en certo sentido, sí, non? Porque, bueno, digamos que a afinación predominante durante boa parte da Idade Media era a pitagórica, que se basea pois nas quintas e nas cuartas, non? Que teñen que ser xustas, non? Entón, aí, pois, nese sistema, digamos que unha terceira menor nese sistema é unha terceira máis pequena que a que temos nós no sistema temperado e, ao mesmo tempo, unha terceira maior é máis grande, non? Pero, claro, nese sistema o que había que afinar pois eran as cuartas e as quintas, esas sí que tiñan que estar, bueno, as octavas, obviamente. Pero aí sí que, bueno, hai moitos músicos, non, que tocan música medieval actualmente, eu tamén, pois, son un pouco desa escola, de xugar un pouco con diferentes afinacións para a expresividade, non? Por exemplo, eu estou agora mesmo traballando unhas pezas vocais, non teñen nada que ver cos estampís, que son aquitanas do século XII,
son cantos en latín, tanto de temas profanos como religiosos, non? Cantos a virxe, cousas así. E hai veces que o semitono intento facelo moi para facer esta expresividade, non? Na, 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 na. O sea, casi estás aí, ese sí vai cara a ese do por razóns expresivas, non? Bueno, isto que contas é algo que, por exemplo, Ricardo Portela encantáballe. El tiña, pois, moitas tranquillas diferentes e, dependendo do carácter da peza, pois, buscaba unha ou outra, a veces quedaba máis baixa ou máis alta. Todos os gaiteros sempre tratan, verdade, de xogar. O importante desto é que, efectivamente, neste tipo de música non son sistemas tan cuadriculados, verdade, como pois, a música la alemana, non? Como aprendemos nos conservatorios, senón que hai, bueno, unha certa flexibilidade. Alberto, cal sería a túa visión de todo isto esas terceiras nas gaitas? Seguramente ti coñeces alboradas, eso en modo dórico perfecto, outras con terceira neutra. Tes algunha visión, algún pensamento sobre todo isto? En nuestra zona también es muy importante el modo de la, el modo de la gaita de Julio Prada, el modo de la gaita de Juan Barrio, gaitero de Pedralba de la Pradería, y de Juan Prieto Chimeno. La gaita de Juan Prieto Chimeno, que el original está en Lisboa, la hizo el gaiterín de Pedralba de la Pradería, que era Juan Barrio. Y también hay una transcripción de García Matos y escribe, digamos, en modo menor, y concretamente pues termina siendo un modo de la, que también es importante para nosotros. Mira, tengo dos casos, digamos, documentados. Ceferino Espada, gaitero de Pedrazales, le compró una gaita a Juan Barrio. Y entonces, la llevó para casa, se puso a tocar y modificó una nota, un agujero. Cuando lo volvió a escuchar Juan Barrio, digo, ¿qué has hecho ahí? Había modificado el agujero, si hablamos, la sexta, para hacerla temperada, porque esa sexta también estaba rebajada. Y entonces él lo que quería era, de alguna manera, poder tocar canciones un poco más modernas. O sea que al modo de la típico sanabrés, Ceferino Espada, el gaitero que llamaban Albarico, el padre de los gaiteros de Pedrazales que existen en la actualidad, Modesto y Tarsicio Espada, pues modificó ese agujero. Tenemos también el caso de Moisés Liébana, gaitero de Corporales de Cabrera. Lo trajimos a Zamora a una muestra de gaita con su gaita antigua. Me quedé pasmado porque era lo contrario. Este Moisés Liébana ya empezaba a tocar también con saxos y cosas por el estilo. Modificó el agujero de la tercera para hacerla mayor. Y, sin embargo, tenía todavía la sexta menor, con lo cual es una escala curiosísima, con el mi natural y la sexta tirando a bemol. Así que todo este tipo de cosas están, digamos, documentadas y funcionan por aquí. Maravilloso, maravilloso. Fixadevos, hai algúns anos o mestre Jordi Sabal, que todos coñecemos, que toca a viola de gamba, que fai músicas históricas, díxome, Carlos, creo que as músicas celtas, as músicas tradicionais, estas atlánticas, tamén son músicas históricas. Tamén son músicas históricas. Estaban aí, pois, no século XIX, no XVIII, na música antigua, por exemplo, é interesantísimo, verdad? Todo estes adiantos que se deron pois na reconstrucción de instrumentos, pois pouco a pouco os instrumentos do Pórtico da Gloria imos conseguindo, verdad, que vayan soando como verdadeiros instrumentos, non como muebles, non? Xa son instrumentos. Isto foi un proceso de máis de 50 anos para os artesáns que foron pois rompendo a cabeza, pero acontece que temos unha gaita histórica maravillosa, non? Que se atopa en Lisboa, no Museo de Lisboa. Que nos podedes dicir
dese punteiro increíble, cun desgaste que podería indicar que estamos diante dun punteiro do 1500 ou algo así? Bom, Carlos, estamos perante um instrumento que eu até tenho pena de não poder mostrar aqui nesta sessão, mas que em particular depois te vou mandar as fotografias. Estamos falando de um instrumento que está parado, sem ninguém lhe tocar, há quase um século e meio, e que no polegar traseiro, portanto estamos a falar além do desgaste da escala, estamos a falar no apoio do dedo mindinho da mão esquerda e, sobretudo, do polegar direito, o que apoia o ponteiro por detrás, tem um desgaste de 4,8 milímetros. Ou seja, o desgaste é tanto que quase perfura o ponteiro. Ora, nós temos intuitivamente medido o desgaste de muitos instrumentos dos quais conhecemos a origem. Obviamente estamos a falar de madeira de bucho. Obviamente estamos a falar de bucho e não de outras madeiras que sejam mais recentes, como o granadilho e outras de utilização mais recentes, mas sim bucho. E de instrumentos que nós conhecemos a origem e conhecemos o tempo que foram tocados, nomeadamente, por exemplo, o José João da Igreja e outros gaiteiros mirandeses, que são ponteiros que têm um desgaste de 0,8 a 1 milímetro, sabemos que são instrumentos que ao longo de um século têm cerca de 1 milímetro de desgaste nas mãos de um gaiteiro normal. Embora saibamos que o tio Pepe, Manuel José Lopes da Freixosa, era um gaiteiro profissional, não fazia mais na vida além de tocar gaita de foles e era pedreiro, mas enfim, ele sobretudo era gaiteiro. Podemos dizer que é um instrumento que está parado há 120 anos, portanto esses 120, 130 anos, mais a musealização de há século e meio, ninguém lhe tocou, portanto a partir dele já tem um século e meio, e se admitirmos que tem 4,8 milímetros de desgaste, se admitirmos que tem 4,8 séculos de desgaste, portanto estamos a dizer que o ponteiro teria 600 anos, o que obviamente não faz sentido. Mas colocaria este ponteiro facilmente na época da descoberta do Brasil, por exemplo, ou na carta do Pero Vaz de Caminha. Isso será legítimo de admitir que se trata de um instrumento dessa altura. E isto é de tanto... Perdona, Jorge, vocês puderam provar esse ponteiro? Sim, eu tenho os sons? Sim, com várias palhetas, com vários tipos de palhetas, até a topar... Sim, até a topar com uma palheta em que a quinta e a terceira estão perfeitamente afinadas com um bordão e que, portanto, será a palheta correta para esse ponteiro. E eu tenho gravações desse ponteiro a tocar. Eu vou-te mandar isso um dia. Eu tenho o som desse ponteiro. Que tipo de terceira é? É uma terceira menor perfeita. Que maravilha. Que maravilha. O sea, isto é muito importante. O sea, e aqui há uma relação interessante que importa e que o Alberto certamente conhecerá também. Ao tio Pepe, Manuel José Lopes da Freixosa, que foi o dono desta gaita, o último dono desta gaita, nunca ninguém gravou. Não temos nenhuma gravação desse homem e todos os registros que temos dele, até há pouco tempo nem fotografias tínhamos. Entretanto, conseguimos descobrir 2 fotografias dele. Mas todo o registro que temos do Manuel José Lopes é tradição oral. O Manuel José Lopes terá sido o gaiteiro que, entre aspas, terá sido o mestre do gaiteiro que gravou Kurt Schindler. Ok? E a esse sim, temos gravação, mas não temos o instrumento. Porém, essas gravações do Kurt Schindler são perfeitamente plausíveis e coincidentes com este ponteiro que está em Lisboa. E por fim, temos um gaiteiro muito interessante que morreu nos anos 90, Manuel Francisco Aires, dito Pascoal de Sércio, que tinha uma gaita de fole construída por ele e ele aprendeu com o gaiteiro a quem gravou Schindler. E curiosamente, esta gaita do Pascoal também é coincidente na afinação da subtónica, da terceira e de toda a escala. Ou seja, temos uma relação de 180 anos, mais ou menos, entre a gaita do tio Pepe, deitada em Lisboa na Sociedade de Geografia, e o que eu recolhi nos anos 90 e medi a gaita do tio Pascoal em 1991,
há uma cadeia de transmissão oral de Tio Pepe para Francisco Martins, para Manuel José Aires, em que o instrumento é completamente coincidente. O Manuel José Aires, nos anos 90, ainda fazia algo pelo qual era chamado de louco, completamente louco, que era abrir o bordão, afinar o bordão ao seu limite e tocar com a subtónica como se fosse a tónica, fazendo a subtónica a tónica do ponteiro. Ou seja, mudando de modo e tocando o modo jónio, tocando um modo com uma terceira maior. E isto era algo que fazia as pessoas dizerem que ele era louco, e eu pessoalmente creio que ele estava apenas e intuitivamente a fazer algo que é muito antigo e que corresponde provavelmente à origem da gaita de fole. Fantástico, fantástico. Eva, nos últimos anos apareceu un novo concepto na musicoloxía moi ligado a este tipo de músicas, que é unha cousa que están a chamar a double tonic, ¿no? A tónica doble, a double tonic. É unha especie de alternancia entre, pois, os ingleses dirían entre home e away, ¿no? O sea, entre notas que concordan ben co bordón e notas que producen, pois, unha certa tensión, ¿no? Esa tensión, pois, pode ser a subtónica ou pode ser, pois, unha cuarta, pois, a outra nota, ¿no? Entón, esa especie de yin-yang, ese branco, negro, que nos manuscritos dos bardos galeses, o manuscrito of Hugh en Gales, escribían con uns e ceros, aparentemente o un era bordón ou nota concordante con bordón, mentras que cero era esa tensión. Bueno, eu atopei personalmente que hai alboradas, curiosamente, que terían tamén ese xogo, ¿no? Músicas de gaita, por exemplo, a Marcha do Corpus de Pontevedra, tom ta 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 tim ta ta tom tira ta ta tom tira ta ta tom cero voltas a un. Como poderíamos explicarlle a xente ese sistema de double tonic, esa armonía implícita na propia melodía, ou seja, na música medieval ou músicas históricas, early music, xa podería existir efectivamente en partituras que non teñan armonía, pois que a propia melodía suxire sensacións armónicas en double tonic en concreto. Eu creo que sí, non? E de feito, cando falei contigo e con Fernando, non, do concepto de double tonic, pois non era, digamos, o concepto que eu tiña na mente, pero eu cando traballei estas pezas instrumentais, cando as toquei, digo, pois sí que hai aquí unha armonía implícita, non hai unha tensión, como diste, sí, a min gustame esta idea de, digamos, que está o estable e logo está o inestable, non? Imagínate que tes, pois, non sei, pois un obxecto ou algo e dis, bueno, pois agora este boli está estable, non? Se o poño así, pois non está tan estable, está como, non, ten que volver, non, a súa posición. Isto penso que se pode entender bastante intuitivamente, non? Escoitando moitas destas pezas. Por exemplo, unha das estampidas que, bueno, era xa das tardías, non, de finais do 14, perdón, finais do 13, empeza algo así como na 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 na, entón estamos aí nese sol re, nesa, digamos, o que sería a tónica na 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 na, vámonos a do fa na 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 na. Entón temos aí esa estabilidade, logo esta tensión e logo esta inestabilidade. Estas estampidas medievales teñen un montón de quintas, teñen algunhas cuartas que, digamos que as quintas marcan como os bordes, non, da escala, non, ou deste set, deste conxunto, non, de notas. Entón, aquí, por exemplo, temos sol, re, do, fa, do, sol, re, fa, do. Outras igual teñen, pois, sol, re, fa, do, la, mi, e van un pouco xogando, non, dentro destes límites. O que pasa é que isto se combina co que che comentaba antes, pois, de experimentación co instrumento, non? Por exemplo, sol, re, do, re, si, la, si, entón vais tocando, pois, todas as notas de toda a escala, vas ornamentando cada nota, vas ornamentando cada ornamento, entón, claro, quedanche frases moi elaboradas, non?
pero un pouco a base é esa. E fíxate, estudiando as cantigas de Santa María, por exemplo, que son moitísimas, curiosamente, desto están moi de acordo, pois Benjamin Bagby, cantidad de medievalistas como a ti, que atopamos moitas cantigas diferentes, pero en moitas deses números diferentes aparecen melodías similares utilizadas pois dentro de ritmos diferentes. O sea, unha mesma materia melódica pode servir a danzas ou a ritmos distintos. E isto é algo que gostaríame preguntarlle despois a Alberto Jambrinas, se é algo que atopamos na tradición tamén, ¿no? Que unha mesma materia melódica poda existir en formatos diferentes. ¿Esto es algo normal? Pues mira, te diré, por ejemplo, que Juan Prieto Chimeno nos toca un agarrado y se despide del agarrado con parte de la alborada. Bueno, por ejemplo, lo que estamos llamando una rumba. Tarin, tintero, tare, tororón, tanterero, tereren, tintero, tare, tororón, tareriro. Despedida. Terero, rararoriro, tireriro. O sea que esas fórmulas del final de la alborada, pues las mete en otros géneros, como puede ser un agarrado, un paso doble. Buenísimo, buenísimo. No caso dos gaiteiros de Pontevedra, por exemplo, creo, Borxa, como era a pregunta desta persoa que fixo antes sobre a alborada de Pontevedra, non? Como era a pregunta? Sí. Tiñamos pregunta e teñamos outra máis aí que vou aproveitar para meter xa neste tramo final antes de dar paso aos seguintes e vamos a ver. Bueno, falaban de que similitude teñen a alborada, bueno, a música, a alborada de Pontevedra coa canción que sacastes ti e Baiuca, non? Esa era unha das preguntas, que similitude hai con Aires en Pontevedra. E pola outra, aproveito xa para deixala para que respondan despois Xorxe e Alberto, que preguntan brevemente un pouco o papel destas músicas, estas alboradas, as mascaradas de inverno. Aproveitando que agora, bueno, hai o Nadal, agora estamos xa no ciclo de entruido, e, bueno, que papel teñen estas músicas? Entón, estas serían as dúas preguntas. Vale, pois se vos parece, contesto brevemente a primeira cuestión e lle deixamos a Alberto e a Jorge para finalizar. Efectivamente, nese repertorio de gaitas de Pontevedra non hai unha alborada de Pontevedra, hai moitas. É curioso que, claro, hai recollidas pois a Manuel Villanueva de Pollo de diversas alboradas en días diferentes, diversas versións. E despois, pois, pasa a versión de Xan de Campañó, o seu alumno, e xa cambian cousas. Perfecto Feijó, que temos versións escritas, gravadas, tamén diferente. Despois chega Ricardo Portela, e en Caracas, pois, volta a compoñer, entre comillas, de novo con esas pequenas moléculas, e fai outra. Pero a min hai algo que, bueno, respondendo a se hai algo en común con estas alboradas portuguesas que eu entreguei a Baiuca para que fixese esa nova recomposición, pois sí, eu podo recoñecer algúns xiros melódicos, ¿no? Esas que a alborada que lle pasei a Baiuca, unha alborada moi longa porque ten fragmentos de moitos dos gaiteiros que pasoume Jorge Lira. E hai fórmulas, todo ese tipo de... Son fórmulas que existen nesas gaitas portuguesas, evidentemente. E no caso de Pontevedra, pois, están aí, pero, claro, coa terceira, esa perfectamente terceira xusta, non? Ou seja, sí, hai células rítmicas, saltos, que son comuns, pero efectivamente cambian as afinacións, cambian...
a mí, para dar ese paso a Alberto e a Jorge, tamén gostaríame preguntarles se teñen a sensación de que temos algo en común, o sea, todos estes gaiteiros do noroeste da península, claro, son tradicións con moita forza, pero ao mesmo tempo, pois, tras os montes, pois, bueno, Miranda, non? Terra de Miranda, falan unha lingua diferente ao galego, pero tocan a gaita. Como vedes isto? Hai unha certa unidade? Eu lembro, Alberto, que hai moitos anos ti falabas da gaita de fole subgalaica ou algo así. Tú como ves, Alberto, Sí. esa gaita del noroeste? Bueno, vamos a ver. De alguna manera, en todo este panorama celta y demás, nosotros hemos sido siempre los hermanos pobres. Vamos a decirlo así. Siempre se ha mirado más al norte que al sur. Y por eso, de alguna manera, dije la gaita subgalaica y demás. Increíble el tema cuando yo llevé a Jean-Pierre Van Ges, venía de Orense, de estar con Fosso, etcétera, y yo lo llevé a escuchar al tío Francisco en Villanueva de Valrojo, a escuchar a los gaiteros de Palazuelo de las Cuevas, a escuchar al tío a José María Fernández en Urros. Jean-Pierre Van Ges venía de tocar la musette. Y entonces la idea del pastor gaitero que él tenía era una idea idealizada del pastor músico de la ópera barroca. Resulta que cuando vamos a visitar a José María Fernández en Urros, nos dice la mujer, tienes que esperar. ¿Y tienes que esperar a qué? A que venga de atender el ganado. Ella tenía preparado allí un brasero de cisco todavía. Y efectivamente José María venía de atender el ganado. Entonces ahí ya sí que se dio cuenta Jean-Pierre de que aquí, en estas zonas de Aliste, de Sanabria, de Trasosmontes, sí existe todavía el pastor gaitero. Mucha de la gente ha aprendido estando en el campo con el ganado. Entonces hay una vinculación muy especial con la tierra, con el ganado y con la tierra. Cosas que en otros sitios ya es el gaitero que toca en escenarios. No, aquí todavía se utilizan las vejigas y todo esto y tal, pues porque es materia prima que lo tienen a mano. Pois eu subscrevo completamente o que diz o Alberto, completamente de acordo, e acrescentaria um pouco mais. A nossa visão, quando falamos destas regiões, Sanabria, Zamora, Trás-os-Montes, é uma visão curta, porque respeita apenas aquilo que sobrou, aquilo que chegou até nós no século XX. Porém, a investigação que fiz em todo Portugal, documentalmente veio-me, e iconograficamente veio-me demonstrar que a gaita de fole existiu por todo o país, embora no século XX restrita às zonas de Minho, Trás-os-Montes, Coimbra, até à Extremadura, em Lisboa. No século XVI era o instrumento mais tocado e mais frequente em Portugal, que existiu em todo o território. E a melhor iconografia que nós temos da gaita de foles está justamente na ponta sul de Portugal, no Algarve, onde temos uma iconografia magnífica de um trio gaiteiro, em que temos uma gaita, uma charamela e, vejam só, uma mulher, uma senhora, que acompanha estes dois homens músicos a tocar pandeireta ou soalhas, ou não sabemos se é um membranofone ou se é apenas um idiofone. Portanto, o trio gaiteiro do século XVI, ao contrário do trio gaiteiro do século XX, é uma gaita, uma charamela e uma percussão ligeira. Quando nós hoje temos uma gaita, uma caixa e um bombo, por tradição. Algo que eu penso que é muito recente, a partir de meados do XVIII. Portanto, quando falamos nesta questão do pastor gaiteiro, falamos numa reminiscência, falamos de algo que sobrou da raiz dos tempos e que chegou ao século XX assim, mas que no caso português, pelo menos, e de forma documentada e iconografada,
foi a matriz cultural do século XVI, do século XVII, só começando a decair no século XVIII e sobretudo no XIX, por uma razão evidente, cuja teoria explico aqui com muita facilidade. É a criação de uma nova classe social, a burguesia, que advém da riqueza vinda dos descobrimentos, burguesia dos burgos, de gente que era comerciante, e que aspirava socialmente à nobreza, aspirava a imitar a nobreza. E quando se aspira a imitar a nobreza, não se vai buscar o instrumento do povo, que é a gaita de fole. Vai-se buscar o instrumento da nobreza, que é o cordofone. Daí haver uma tamanha riqueza e diversidade de cordofones em Portugal a partir de finais do século XVIII, inícios do XIX, que coincide com o declínio da gaita de fole, coisa que na Galiza não aconteceu, porque se manteve uma sociedade rural muito mais tempo, sem advento tão forte de uma burguesia, e também por questões identitárias mais tardias. Esta é a minha opinião. Fermosísima descripción. Alberto e Jorge, qué grandes maestros. Eva, é unha auténtica maravilla que teñamos entre gaiteiros a unha medievalista. Ti pensas que a música tradicional pode ser unha vía tamén para coñecer estas músicas do pasado, as músicas medievais, aínda que nos chegasen codificadas en partitura? Pensas que a tradición oral pode ser unha vía? Sí, eu penso que sí, non? Porque sí que pode ser que, como xa dixen, non, na Idade Media, pois chegounos ou codificaron certas cousas, pero é como unha ventaniña moi pequena a algo que seguramente fose moito máis grande. Entón, eu sí que estou convencida que hai moitos casos non de tradicións que seguiron ata hoxe, pero penso que tamén pois, hai que ter bastante cuidado, non se pode andar dicindo como o mellor, bueno, agora a xente moito máis cuidadosa, non? Pero se nos vamos para atrás no século XX, pois sí que se facían moitos razonamentos que igual científicamente non están moi ben fundamentados, non? Como, por exemplo, grabacións de música medieval cantadas cunha articulación da voz que ven, pois, por exemplo, do canto do Medio Oeste, non? O sea, eso é... bueno, pasou esa época e tal, pero penso que o que tamén hai que importante, non, ter moi en conta é que a música tradicional, vos sabedes moito máis que a min, ten a súa propia historia, non? Porque nós a veces pensamos, bueno, estes cantos ou estas músicas son legado milenario que leva aí desde hai un montón de tempo. E sí que, claro, en parte é certo, pero tamén hai que ter en conta que o mundo da música tradicional non estaba illado, chegaronlle influencias tamén de varios sitios, chegaronlle modas, entón, como que falaba Xorxe de como cambia non a configuración do ensemble instrumental, sí, ou, por exemplo, entrada de, digamos, formas como os valses, as mazurcas, non, que tamén hai en Galicia. Entón, eso tamén penso que é importante telo en conta, non, que a música tradicional tamén é unha realidade que ten a súa historia, non, que está historicizada. Pois moitísimas gracias, Eva. A verdade é que é un honor, un placer, ademais, coñecerte. Estamos encantados de que esteas aí de embaixadora nosa en Glasgow, ademais, unha cidade tan importante, verdad, para todas estas músicas nosas. Borxa, como ves a cuestión? Teríamos tempo de unha ultimísima pregunta, ou deberíamos dar paso? Pois mira, vamos camiño xa, quedan 5 minutos para as 2 horas. No, perdón, quedan 10 minutos para as 2 horas, pero eu creo que pode dar espazo para esa pregunta. Eso, para que den unha pincelada, eu creo que si podemos estar 5 minutos máis ata as 2 horas para responder iso, e para que den unha pincelada moi rápida sobre que volvían a entrar por aquí, a Alborada, agora no marco destas festas de Entruido que veñen agora dende comezos de ano ata agora ata marzo. Ali tanto en Sanabria como en Tras os Montes. Eu creo que con iso e a pregunta que vai facer ti podemos dar paso xa a Manuel e a Rafa. Fíxate, Borxa, era xusto a pregunta que eu estaba pensando. Líchesme o pensamento. Efectivamente, Alberto, Jorge, relación destas alboradas, destas músicas de gaita ancestrais co mundo das máscaras, co mundo do antroido, estes
rituais. Vos vivíchedes en persoa como funciona todo isto? Tedes algunha imaxe que queirades compartir? Alberto. Bueno, pues mira, el vídeo que has compartido ayer de Juan Prito Chimeno en Río Nor puede ser completamente aclaratorio del contexto en el que de una alborada con la filandorra, con los carochos, etc. Por ejemplo, en Zamora están los carochos de Río Frío de Aliste, donde, bueno, sobre todo había un tambor y unas castañuelas y demás, pero también últimamente hay gaiteros y están mezclados con todos los personajes, estos que en realidad lo que procuran son la fertilidad de los campos para la comunidad, ¿eh? De nuevo, una ligazón enorme con la tierra y los animales. O sea, que Alberto, tierra, animales y personas son una misma cosa en estos ritos ancestrales. Qué bonito, qué bonito. Esas imágenes impresionantes, rodadas en los años 70, de ese documental, Máscaras, en el norte de Portugal, Alberto, vemos que hay una tenue luz al fondo. ¿Qué sería? ¿El final del día o ya habrían pasado la noche entera en vela y bueno, cuando están bebiendo y vamos a fumando ver, ya es el final de una noche loca? Es otra cuestión. Vamos a ver, es importante en una fiesta marcar el día y también marcar la noche. Ya he dicho que se tiene mucho miedo a la noche, entonces los quintos, la mocedad, cumplía dos misiones. Por una parte, una lúdica de cantar ante las chicas, las novias, y también comprobar que en el pueblo no hay ningún extraño. Entonces, la ronda cumplía esa función. Y de alguna manera yo creo, y lo he dicho más veces, que en Trasosmontes se desarrollaron enormemente las alboradas y los lazos. Y en Sanabria, Aliste y estas otras zonas, Carballeda, Tierra de Tábara y demás, gustan mucho de las rondas. Las rondas que también son cantar a la puerta de una mujer por parte del novio o por parte de alguien que cante bien, y para ir a la siguiente casa hay un toque instrumental también, que a veces pues puede ser similar al de la alborada. Me gustaría, para poner en contexto esto, cantar brevemente una alborada que es muy conocida en estas tierras y que te habla de ese contexto, y es Levántate, Morenita. La versión de Robledo y de Ungilde dice: levántate, morenita, levántate, risalada. Levántate, morenita, que ya viene la mañana, que ya se ve, que ya es de día, que ya se ve, que ya es la hora de tomar café. Levántate, morenita, levántate, que ya es hora de medirle el chocolate, y a los mozos de la ronda levántate, que ya es de día, que ya se ve, que ya es la hora de venirte a ver. Eso te pone el contexto en el que es toda la mocedad con el gaitero. En algunos sitios se lleva un carrito con el chocolate y el aguardiente. Y los que no se han levantado para la fiesta se aporrea un poco en la puerta para que se levante todo el mundo. Y cuando bajan, pues ya toman el chocolate con los churros y el aguardiente. Y incorporados completamente a la fiesta. Beleza! Jorge. Pois por aqui a alvorada é o ritual, é o que antecede a festa. Eu diria, se a festa fosse ópera, a alvorada seria a abertura. Dos 365 dias de música que havia no ano, só 5 talvez seriam de festa. E a alvorada é uma música hipnótica, circular, que se toca até à exaustão, desde sensivelmente meia hora, 20 minutos antes do nascer do sol,
e que só se termina quando todas as ruas de um povo foram percorridas pelos músicos, com a função de acordar toda a gente para a festa. A partir daí, a Alvorada dá o passo a outros temas melódicos. No caso de Trás-os-Montes, pois serão os laços de pauliteiros. Depois, a partir daí, serão as músicas de missa, a procissão, a música de levar o padre a casa. E a partir dessa altura termina o sagrado e começa o profano, começa o baile. Mas a Alvorada, digamos, é o momento inicial de todos, é o ícone que todos reconhecem, sobretudo por aquele clímax e por aquela escala descendente que se vai repetindo de uma forma hipnótica até todas as ruas do povo terem sido percorridas. Fermosísimo, fermosísimo. Bueno, creo que estamos aí xa en tempo. Eva, encantaríanos falar moitísimo máis contigo e que hai tantas cousas, incluso as estampís, que dime coa pregunta, un pouco de preguntarte como era a estrutura dunha estampí, como era eso dos finais abertos e pechados. Se nos queres dar aí unhas pinceladas últimas... Sí, bueno, moi rapidamente, realmente son pezas instrumentais que tócase unha frase, tócase 2 veces, primeira vez final que se chama aberto, segunda vez final que se chama pechado, non? Que, digamos, é máis conclusivo. E logo sucédense unha serie de outras frases que tamén se tocan cada unha 2 veces, primeira vez ese mesmo final aberto, segunda vez ese mesmo final pechado, non? As estampías máis temperás, que son as francesas, as frases son máis curtas, as italianas, que xa son máis tardías, as frases son inmensas, non? Aí podes perderte, non? Pero realmente a estrutura básica é a mesma, non? Esa repetición aberta e pechada a mesma. Moitas cousas que lembran a isto das alboradas, a verdade. Bueno, de verdade, que placer... Pois, eu creo que podemos... Eu pediría un gran aplauso para os nosos 3 expertos. Sí, pois sí. Gracias. Moito obrigado. Eu creo que foi unha conversa interesantísima que daría para moitísimo máis. Nun futuro podese seguir facendo máis cousas destas. Que agora entramos xa na última parte cos nosos últimos convidados. E nada, despedir a Alberto, a Xorxe e a Eva, darvos as grazas por estas aportacións tan interesantes, sobre todo para os que non coñecemos. E nada, moitas grazas. Vamos a ver se lle damos paso, que xa os vexo por aquí, a Rafa e a Manuel. Boas noites, encantado. Boas noites a todos.